Encantadísima de estar ca miña querida compañera de instituto, Margarita Varela, que tuveches unha fermosísima colaboración nesta película que acaba de inaugurar o OUF, que se chama Home, o Cara. Bueno, como foi esa experiencia? Pois foi unha experiencia moi bonita compartir pantalla con Manquiña e Pauliña, que é todo un descubrimento, porque ela é cantante, pero nesta faceta de actriz a verdade que é impresionante. É impresionante. Ti tamén o fixeches moi ben. Como foi o papeliño? Pois foi unha experiencia moi bonita. Eu coñezo máis o mundo do teatro e en realidad o mundo do cine facíase un pouco máis lonxano, pero a verdade que foi unha experiencia que é para repetir, a verdade. É para repetila. Bueno, xa sabemos que ti no teatro tes cousiñas, fixeches sempre aí a interpretación estaba contigo. Xa che se vía de adolescente, Aqueles tempos. Aqueles tempos maravillosos dos Lagoas. Dende aquí un cariñoso recordo a todos os nosos profes, verdade, Marga? Os profesores que, sen dúbida, marcaronnos moito. Marcaronnos, había aí unha saga de pensadores que nos axudou moito a indagar na vida. Sí, a verdade que sí. O sea, Fomos unhos privilexiados. Sí que fomos. Así que anécdota fermosa, non? Sí, a verdade que sí. Atoparnos aquí para esta celebración que o cine, o teatro e toda a manifestación artística sempre é unha celebración. É un papelón de Manquiña, Sí, a verdade Vaya que sí. bonita, bueno, choraches, Recomendable Marga, a todo choraches, o mundo. choraches. Sí, choras e ris, sobre todo, porque é un drama, pero moi levado á comedia e a verdade que sí, que ten tintes, dá para todo, para rir e para chorar. Encántame estar contigo nesta pose, Marga. Sí. Que bonita mes. Veña, Quérote moito, bonita. Veña,